A Semana Intercultural de Lalín arrincou este martes con este grupo de alumnos do Instituto Ramón María Aller. Dous monitores impartiron para os rapaces un taller no que se traballou sobre os estereotipos que hai na sociedade respecto da poboación estranxeira. Desde que un inmigrante entra en un país debería tener los mismos derechos que los habitantes de ese país. A ver, el depende ya no es un sí rotundo ni un no rotundo. Vale, tú estás en el medio. Nadie piensa que sí. Na Semana Intercultural lalinense van participar 170 alumnos da ESO dos institutos Ramón Aller e Laxeiro. Está prevista a organización de actividades de hip hop e charlas de sensibilización intercultural. Tamén se desenvolverá o taller A Viaxe Máxica, cun percorrido imaxinario por Marrocos para dar a coñecer o estilo de vida do país africano. Haberá 4 sesións de 2 horas cada unha nas que participan os estudantes do Laxeiro.